Soños, a Radio Escolar do CEI de Celeiro. Este curso escolar o noso proxecto chamase Coñecemos Celeiro e hoxe temos con nós a Vicente Míguez, que naceu en Celeiro hai 65 anos. Formou parte do equipo docente do noso colexio e participou e participa na vida social e cultural de Celeiro, formando parte de asociacións locais. Ademais, ten diversas obras publicadas. Foi colaborador nalgunha revista e participou en traballos de investigación, como por exemplo sobre as fábricas de conserva nas rías de Viveiro e Barqueiro. Bo día, Vicente. Grazas por estar aquí con nós. Que recordo guardas do Colexio de Celeiro? Bo día a todos. Primeiro dicimos que é unha ledicia compartir con vosotros esta radio escolar de recordos do colexio, pois despois de 5 anos de alumno da Escola de Celeiro e 36 de mestre, pois podo dicir que son un tipo con máis clases de Celeiro. É unha broma, pero en serio que Gardo para mí foi unha segunda casa, porque son moitos anos compartindo con moitos alumnados. Un día debo por contar, máis de 4.000 alumnos estiveron comigo, algúns de vosos pais e vosos avós, algúns, non? Despois tamén hai unha parte moi importante que son os compañeros e compañeiras que tuve a sorte de contar con grandes profesionais dos que aprendín e que compartín moitas vivencias. A vosa compañeira, por exemplo, a vosa profesora de música, Marta, que está aquí, aparte de ela levaba o teatro, eu levaba o teatro, ela levaba o tema de música, un coro, pois compartimos moitas vivencias cando íbamos representar o Colexio de Celeiro. Ela compuñía a música e a letra, porque me deu ese privilexio de que lle compuxese algunhas letras. Entonces, todas estas vivencias é moi difícil, e para tampouco quero olvidadas, non? Teño un gran recordo, un gran cariño neste colexio. Volverías a ser mestre? Pois sí, unha persoa o que máis desexa é traballar, primeiro, e segundo naquilo que che gusta. Entonces, para min foi unha gran sorte poder contar cun traballo ao que amaba e que lle sigo tendo moito cariño, o de mestre. Podes contar de Celeiro? Históricamente é unha parroquia das 13 parroquias que forman o municipio, o concello de Viveiro, e que das máis antigas, porque hai datos de 1118 das parroquias que conformaban a diócese de Mondoñedo do Ferrol, do Bispado. Pois Celeiro, Santiago de Celeiro, é unha delas, non? Logo dicimos, xa que é o voso povo tamén, pois que o noso nome, Celeiro, ven de celare, o latín, que significa guardar, é un almacén. Hai moitos povos que se chaman Celeiro, non sei, incluso en Brasil, en Portugal. Se ponedes en internet Celeiro, vai vos aparecer pois un alboio, un hórreo. Hai unha vila mariñeira na provincia de Pontevedra con Barro que leva ese nome, que é o mesmo que o noso, significa tamén un celeiro. E se vos fixades, se fostes unha vez ou vades, veredes que está o máis significativo é que ten moitos hórreos, moitos celeiros, ao pé do mar. Por que se chama Celeiro? Aproveito, xa que faz a pregunta, sabedes que a nosotros temos os de Celeiro son celeireses e celeiresas, pero temos un alcume que chámonos, sabedes como se chaman? Chilindrins, o viustes alguna vez? Pois é porque antigamente, cando viñan os barcos a botar o peixe, os estranxeiros, os ingleses, non había peiraos de atraque. Entón chamaban aos nenos boteiros, que eran nenos que iban con persoas maiores, homes mariñeiros, nos botes a buscarlles o peixe para traer para a terra.
En inglés, sabedes como se dice nenos? Children, non? Entón chamaban children, e quedou aí o nome aos de Celeiro, o alcume de Chiquintrins, que é un orgullo para nosotros, non? Vai arraigado co nome propio do que é un porto de mar como é Celeiro. Dende cando existe Celeiro? Os datos que hai máis antigos é da construción da iglesia, da fundación da iglesia que non está agora, esta que é agora, que de vosotros a grande, fixose no ano 65, 1965, ata o 69, que nos rematou. A primitiva iglesia foi derribada polo tempo, por unha decisión equivocada, pero estaba onde está agora o cementerio. Sabedes onde está o cementerio? Agora arriba. Hai 3 corpos, 3 partes, o da esquerda de todo, encima estaba a antiga iglesia, a iglesia vella de Celeiro. Hai constancia de datos de que de 1128 a fundación. Por iso sabemos parte da historia, que é onde empezaban antigamente os povos, polo sentido religioso que había na Idade Media, que tiñan moitos registros na documentación. Da pesca, non si? Si, todos os portos de mar, como é natural, viven da pesca especialmente, pero tamén se vive da agricultura, porque naqueles tempos antigos, estaba falando a partir de 1500, que cando hai máis datos sobre a pesca, hai 500 anos logo, pois os barcos eran pequeninos, as lanchas chalanos, botes, laúdes que se chamaban, ou barlotes, non podían sair cando había mal tempo no inverno. Entón, no inverno dedicábanse tamén á agricultura. Pero na historia do Bispado de Mondoñedo, precisamente aí de 1527, uns datos de que se vivía toda a mariña, non só o Celeiro. Sobre todo era, a parte dos que tiñan gando, pois comían animais, traballaban cos animais, vivían porcos, ovellas, cabras, incluso, as vacas, vivían desa comida que se saca dos animais e da pesca. Pero tamén, sobre todo, comían moitos nabos, porque hasta que Colón descubre América, nabos e castañas, porque foi o alimento principal de toda España e de toda Europa, porque non había ainda a pataca, non se trouxera de América, hasta que Colón, en 1492, que descubre América, pois trae a pataca para Europa e matou moita fame. Pero nos portos de mar, como acabas de dicir, fundamentalmente Celeiro destacou, sigue destacando, sobre todo pola pesca. E despois, máis adiante, no siglo XVIII, XIX, sobre todo, logo posteriormente no XX, viveu de dúas industrias. A primeira industria que se fai en Galicia é a industria da conserva. E ainda que empezou nas Rías Baixas, en 1863, 10 anos despois, Alonso Hijos, pois, construye tamén unha factoría de conserva, en 1873, era no 1925, se vai para Celeiro, establece para Celeiro, porque había moito peixe, moito bonito, sobre todo. Empezan a traballar as fábricas de conserva. Eu, cando era neno, viña para a escola, e na máis que a 900 metros había 17 fábricas de conserva traballando ao mesmo tempo. Estamos falando máis de 1000 obreiras traballando ao mesmo tempo. O que era unha riqueza dentro da penuria económica que tocou naqueles tempos, cando se vedes historias, xa veredes, os que eran tempos moi precarios, económicamente e socialmente tamén, pero de moita pobreza. É ter un porto de mar que teña xente que traballa primeiro na pesca e logo as mulleres que fixeron un traballo importantísimo, porque eran as que transportaban o peixe. Facían 5 oficios as mulleres, un rol importantísimo, non solamente en Galicia, en toda a cornixa cantábrica, verdad? Eran as que transportaban o peixe, elas eran as obreiras das fábricas de Salga primeiro, Salazón, logo veu a conserva, no século XX, e elas eran as redeiras, tiña unha boa que era redeira, que tamén traballaba nas fábricas de conservas. Eran, e son ainda as mariscadoras, como sabedes, eran as pescantinas, porque os homes daballes vergoña andar vendendo o peixe por aí, verdad? E eles eran as que facían ese traballo importantísimo. Son 5 oficios que, se os marineiros, que é o traballo máis duro, evidentemente, é o máis perigoso, porque hai xente que morre, verdad? No mar hai náufragos, non hai náufragas, pero logo, ao chegar a terra, co peixe, ten que ter alguén que se encargue destes 5 oficios: a descarga,
traballar na salga e na salazón, que se chama en castelán, e na pesca, e na conserva, digo, e logo, como comentaba antes, o de pescantinas, vendelo por aí, redeiras, con os aparellos, e tamén unha o de mariscadoras. E que monumentos importantes ten Celeiro? Comentei antes que o máis antigo que había era a igrexa, que é de 1128, ainda que a súa fundación data 10 anos antes. Pero quedanos a capela de Santana, que está na Rúa Grande, non sei se a coñecedes, é unha capela moi pequeniña, ou o doble que isto, na máis, pero esa era hospital tiña ao lado, digo, encima, arriba, o hospital de peregrinos. A casa que hai agora arriba, encima, era o hospital de peregrinos deste camiño norte, que estamos falando tanto agora con motivo do Xacobeo, non? Enfrente, casi enfrente, dúas casas máis abaixo, había tamén un hostal para os peregrinos. E desa temos datos desde 1512. O sea, do século XVI sabemos, porque levaban as contabilidade no Obispado de Mondoñedo, que é onde tiñan que dar contas dos ingresos que había, porque fixaros, antes que me preguntaba Laura de que o Celeiro que decir unha cosa moi importante, o viño. Todo o Val de Landrobe, todo o Val de Viveiro, tivo moita importancia os viñedos, paralelamente á pesca, además da pesca, non? E, por exemplo, a capela esta que estou falando do momento que pregunta Laura, tiña o que se chamaba antes un foro, é dicir, arrendaba viñedos e cobraba por eses viñedos, para a propiedade. Logo, do que nos queda de máis antigo, ainda que xa está caendo, é a fábrica, perdón, a Unión de Fabricantes, que se chaman Lavandeiras, unha casa que vedes aquí frente a Alonso, que está toda bella e pechada. Ese foi un edificio que se construiu no 1929, e era tan importante que era a Unión de Fabricantes del norte de Galicia. É dicir, todas as fábricas de salga e de conserva tiñan a central aquí en Celeiro. Por falei antes da importancia. Eu vou vos dar un dato que vos sona chino, pero en 1898, xa pasou moito tempo, verdad? En Viveiro, con todos os concellos, teñen o que se chama matrícula industrial, que é a contribución, o que pagan todas as empresas, verdad, ao concello para colaborar por ter esas empresas. Bueno, pois, hai, en 1898, 51 fábricas de salga no municipio de Viveiro. 2 estaban en Covas, 6 en Viveiro e 43 en Celeiro. Iso significaba o 83% do que recaudaba o concello viña das fábricas de salga, é dicir, das mulleres que traballaban en Celeiro. Pero non eran de Celeiro. As primeiras 525 que hai, só hai 138 de Celeiro. É dicir, en todas as parroquias do alrededor, e de concellos, viñan de Xove, viñan de Obicedo, do Barqueiro, viñan moitas mulleres traballar, digo mulleres porque o 90% das persoas que traballaban tanto nas fábricas de salga, da salazón logo, como da conserva, a maioría eran as mulleres, non? Cambiou moito Celeiro desde que ti eras pequeno? Sí, quixera rematar que antes pasouse no que comentou antes Laura, hai un edificio que ainda queda moi nobre, que é a Cofradía de Pescadores. Bueno, iso, cando se fundou, era unha caseta de madeira, nada máis, nese mismo sitio. Era a Cofradía de Pescadores, non se chamaban daquela cofradía, son postos de pescadores. E o de Celeiro, que se fundou o 26 de novembro do ano 23, de 1923, foi un dos pioneiros, tan importante, precisamente agora vamos sacar un libro, un cronista oficial de Viveiro Museo da Pesca, que a xente vai se quedar asombrado do que foi Celeiro nos anos 20, 30 e 40. Se dou conta que 3 fábricas viñeron, Alonso, Álvarez Rivas, viñeron que son importantes, por aquí viñeron desde Vigo, desde as Rías Baixas, a instalarse aquí, precisamente porque era moi importante o posto. Tiña un libro de ventas que asombroso, non? E o posto facía unha labor, estou na escola importantísima con todos os marineiros, os fillos mariñeiros, os fillos e perfillas. Tiña unha escola de nenos, que antes non había escola para todo o mundo, os anos 20 falo.
unha escola para nenos, pagaba un propósito. E cando chegaba setembro, antes de empezar o curso, regalaban material escolar, daquela eran pizarrillos, pizarras, non tiñan tablets como agora, non? Pero preguntábaseme, perdón, Que se cambiara cambiou. moito. Sí, a ver, desde o punto de vista da orografía, o sea, da paisaxe, todo o que vedes ali onde está o recheo de Lavandeiras, onde está a piscina, onde está a escola de idiomas, o campo de fútbol, o territorio resurrexio logo, non? Todo iso era mar. Nosotros íbamos bañar ali á playa de Lavandeiras, tamén a de Cereiro, vi das playas, a de Ribeira, que moita xente non sabe, chamase a de Celeiro, onde está o Valadoiro, chamase Playa de Ribeira, e a outra é de Lavandeiras. Pois todo iso, hasta onde está aquele edificio vello caendo, que era unha fábrica de conservas, Rivas, hasta ali chegaba ao mar. Entón, todo ese recheo que se fixo e pos na ría, pois é unha desfeita, non? Construíronse moitos, os portos todos deben medrar hacia fora, saben todo o mundo, pero a veces equivócanse a xente, a administración que ten poder, e meteu no dentro nas casas, que chegan os peiraos hasta a mesita de noche, non? Entón, cambiou porque antes estaba moito máis, se vedes fotografías antigas, unha retrospectiva no tempo, que diferente é como era Celeiro, era antes máis bonito, verdad? Había covas, por exemplo, era todo un navallal, onde estaba o muelle de descarga de Celeiro, fixeron ali como unha baldosa na ría, en vez de facelo para fora, do espigón, verdad? Eso todo era, chamábase o navallal de covas, porque todo aquilo, nosotros íbamos a bañarnos á playa de covas de cando eran nenos, e todo aquilo ibas pisando navallas, referímonos non somente a navallas e o longueirón, senón que pisábamos a coquina, aquí en Viveiro chamámosle navallas, verdad? Pero era todo un criadeiro dunha fauna mariña que era unha riqueza enorme. Claro, con construcións, pasou máis sitios, verdad? As construcións meteronse dentro e acabaron non solamente con esa riqueza mariña, sino con moitas especies, porque vosotros sabedes que nunha cadea alimenticia, se rachas un eslabón, se rompes un eslabón, van morrendo moitas especies que, recordo de neno, xa non existen agora. Pois, por exemplo, os chagaritos, os mogros, que eran peixes que víamos ao pé do peirao, e ahora dicimos todos onde van. Pois, pasou eso, verdad? A que xogaba desde pequenos? Xogábamos ao avante portela, xogábamos que era entre rapaces poníamos como se fora agachados uns 3 ou 4, e pois outro equipo tiña que saltar encima deles a non caer. Xogábamos ao caño, que se chama a billarda, que xa casi por aquí non se xoga, e sobre todo as canicas, as bolas, o pión, e logo na playa era o noso campo de fútbol. Eran os xogos, os outros xogos xa tedes as maquiniñas, que ten tamén a súa ventaxa, evidentemente, non viciándose, verdad? E tedes moitos medios, xogaban máis antes por unha razón, porque non había televisión, cando era neno, unha televisión que veo precisamente para o opósito, e íbamos a ir os partidos, pero non estabas tanto tempo na casa, había moita máis socialización, o sea, xuntábamos máis en pandillas, máis amigos, e xogábamos, conocendo todo o Celeiro sin querer, pero conocíamos porque xogábamos aos condites, sabedes o que é, non? Eso se sigue facendo. Entón, tiñas que andar por todos os lugares da parroquia, e íbamos conhecendo todos os barrios, non? A Bandeiras, a Candieira, o Celeirinho, a Rúa Grande, a Rúa do Porto, a Atabaia, entón, eso tamén che dá un pouco de contacto co sitio onde vives. Te pedimos un consello para os nenos e nenas de Celeiro, como mestre vas dicernos que estudemos, claro. Sí, é que aproveitarse o tempo, estudar é unha parte importantísima, verdad? Pero, mira, o que esteñades na escola, pensade que a mí non me tocou, a mí tocou como a vosotros vir á escola, pero anterior a mí, miña nai sempre, a pobre que deixábase, que dicía aos 8 anos, se había peixe, tiña que ir para a fábrica de conservas, a traballar no bocar, verdad? No bonito. Non todos os vosos bisavós tuveron escola, entón tedes unha ventaxa enorme, un sitio para aproveitar o tempo. A palabra escola precisamente ven do grego, escolar. Sabedes que significa? Lecer, recreo, diversión. Porque os gregos aproveitaban ese tempo que estaban os nenos e as nenas pasando ben para aprender. Entón, se o tomades con ese interese, verdad? Os profesores si que dan esa orientación tamén, pois é importante aproveitar ese tempo porque agora tocamos isto. O día de mañá pois estaredes traballando, os outros que estades agora aquí, ou seredes médicos ou doutoras, ou mestres, ou enxeñeiros, outras profesións ou oficios, pero todo o que traballades agora, todo o que avancedes agora, vades a ver que importante é, verdad? E a parte de encima, vades dar unha alegría aos vosos pais, que son as persoas que máis vos queren no mundo, pois mirade, aproveitar o tempo é o que vos... É o mellor investimento de futuro.
aproveitar o presente. Tanto os nenos e nenas de sexto como o profesorado queremos darche gracias por acercarte ata o colexio e darnos a oportunidade de falar contigo sobre o noso povo. Tamén, como podes imaginar, é unha alegría compartir con vosotros un día así. Non pido todos os días, pois, moitos anos, pero de cando en cando é unha satisfacción compartir co alumnado, vosotros casi todos estes alumnos meus, ainda, verdad, de que me subían no pasado, cos compañeros e compañeras, visitamos tamén de cando en cando, pois tamén me dá unha alegría, non? Podemos que dar un aplauso a vosotros, vale?